Chámome Claudio Rodríguez Fer, son fillo de Claudio Rodríguez Rubio, que estivo preso precisamente en este bello cárcere de Lugo. O meu pai, que era castelán, naceu en 1905 en Santa Cristina da Polvorosa, provincia de Zamora, e logo, de adulto, foi traballar a Valladolid, onde xustamente o pillou a Guerra Civil. Alí padeceu grandes desgrazas na súa vida, como, por exemplo, a morte da súa primeira muller e o fillo que ia nacer naquel momento. E logo, ademais, comezou a padecer tamén represalias de tipo político pola súa afiliación, como proletario que era, á Unión Xeral de Traballadores, ao sindicato UGT. Por esta razón, perdeu o seu traballo e, andando tempo, logrou refacer a súa vida trasladándose a Galicia. Aquí veu, efectivamente, xa nos anos 40, terminada a Guerra Civil, e en Galicia trataba, naturalmente, de pasar desapercibido. Non obstante, en algún momento, a súa situación complicouse, por razóns dabondo complexas, e finalmente foi detido no ano 1945 e ingresado na prisión de Lugo. Os recordos que el tiña dese momento, que para el foi moi traumático, nunca os quixo expresar demasiado. Estamos falando da época na que él, despois de volverse a casar aquí en Lugo, nacín eu, e polo tanto eran anos aínda da ditadura franquista na que normalmente os que padeceran a represión trataban de non contar nada, por moitas razóns, entre outras, para que os seus fillos, neste caso eu, pois non reaccionáramos de maneira, por así decirlo, excesivamente militante, e tivéramos os mesmos problemas que tiveran eles, non? Por esta razón, eran tempos de silencio, claro, era moi pouco que contaban. Pasado o tempo, chegada a transición, sendo eu xa un mozo, un home, por así decirlo, xa adulto, el comezou a contar algunha cousa máis das que ocultara toda a vida. Algúnas destas tampouco me gustaba demasiado preguntarlles porque o emocionaban moito e moitas veces o facían chorar. E claro, pois un fillo non quere facer chorar o seu pai. Aínda así, contoume que a entrada na prisión fora para el extremadamente agobiante, porque él era un home acostumado aos espazos libres, un home expansivo, que lle encantaba a natureza, e claro, de repente, de súpeto, verse metido nunha cela foi para él dabondo angustioso. Sobre todo porque nesa cela había moitas persoas, e iso que estamos falando do ano 1945, cando non había tantos presos como ao principio da Guerra Civil e da ditadura. En 1936, por exemplo, esta prisión, que estaba pensada para 140 presos, chegou a albergar 900, non? É dicir, que multiplicou por moito o seu número de ingresos. Por lo tanto, había celas pensadas para unha única persoa, porque esta, en principio, era un cárcere modelo, que acabaron pois con 10, 12, 14 ou máis persoas dentro. Así que eses tempos ainda deberon ser moitísimo peores que os que padeceu o meu pai. Ainda así, como el tiña tendencia claustrofóbica, pois claro, podedes imaginar que estaba verdadeiramente moi mal nunha cela con tanta xente. Tamén se queixaba da comida, que consideraba, claro, moi pobre, e iso que tamén non era, seguramente, a altura de 1945, tan mala como foi nos primeiros anos da Guerra Civil,
dado que conta o mestre de Ribadeo, Gregorio Sanz, que estivo aquí preso e que deu testemunho, digamos, de aquel período, non? Gracias ao cal sabemos como eran as condicións de vida nos primeiros anos da ditadura nesta prisión. Pero aínda así, o meu pai se queixaba diso. O que pasa é que a esa altura permitían tamén que xente de fora, coñecidos, ou en algún caso familiares, non no do meu pai, que non tiña familiares en Lugo, daquela, cando ele ingresou, pois que, claro, lles trouxeran comida, porque así tamén aliviaban custos na propia prisión, e porque moitas veces algúns dos funcionarios da prisión tamén quedaban con parte desa comida. De maneira que ese era unha das formas de ir sobrevivindo. E o meu pai, que tiña aquí moi bons amigos e tamén moi boas amigas, sobre todo, pois recorda que lle traían a miúdo empanadas, que lle traían comida, que él non podía comer toda, porque era moita, e que repartía naturalmente cos outros presos, que de feito lamentaron extraordinariamente cando él foi liberado, que marchara, porque se acabou esa fonte de comida que él lle reportaba. Aínda así, o meu pai quedou traumatizado sempre polo paso por esta prisión. Recordo tamén que xa chegada a transición, cando él empezou a contar alguna cousa, pensou incluso na posibilidade de volver a entrar nela para recordar o que aquí padecera e esconxuralo de alguna maneira. Isto logrouse xa nos anos 80, cando este edificio deixou de albergar a prisión provincial de Lugo, pasou a ser utilizado con fins, nun principio, culturais polo Concello de Lugo. Aquí houbo exposicións arqueolóxicas, aquí houbo mesmo unha exposición fotográfica de Paco Espinar, na que retratou a distintos pintores, escritores e outros intelectuais de Lugo, entre os cales estaba eu. Entón, por esa razón, dado que eu ia estar exposto nunha foto nesta prisión, escollín como obxecto, porque cada un dos retratados tiña que levar un obxecto, escollín como obxecto para ser retratado un hidroxitómetro, que é un aparato para medir a humidade da fariña que tiña o meu pai. E desa maneira, homenaxear ao meu pai, bueno, traer, digamos, de novo a súa memoria a prisión. Neses anos, neses primeiros anos 80, o meu pai entrou comigo na prisión, foi ver a foto, foi ver o seu hidroxitómetro, quedaba sorprendido de que agora a prisión albergara, por así decilo, non presos, senón obras de arte. E lembro que nada máis entrar no patio interior, non? No patio semicircular deste edificio panóptico, lembro que nada máis entrar sinalou unha das celas da primeira planta como a cela na que ele estivera. É dicir, é curioso que tantas décadas despois, tantos lustros despois, de estar neste presidio, nada máis entrar, identificase o lugar onde ele estivera, cando son todos tan parecidos, de inmediato, non? Como se estivera ali o día antes. Por esta razón tamén, cando o meu pai faleceu, escribí un poema que se titula Pai meu, amén camarada, no que se evoca tamén a súa estancia nesta prisión, comezando xa polo primeiro verso, que reconstrúe dunha maneira, por así decirlo, laica, o painoso tradicional. Comeza dicindo: Pai meu que estiveches no cárcere, solidario sexa o teu nume, veñanos o teu reino sen reis, e fágase a túa xenerosa vontade aquí na terra e nos astros do ceo, a dos cosmonautas rusos, nos que ti criches contra todo Deus. Que o pan noso de cada día o poidamos gañar como a ti honradamente,
e perdoa que aínda non teñamos feita a revolución da conciencia que trae a paz, xustiza e liberdade a este mundo dominado por quen as destrúe. O teu exemplo non nos deixará caer na tentación do esquecemento ou da indiferenza para librarnos do mal por nós mesmos. Amén, camarada. Ese poema foi publicado, pódese ver tamén nalgúnha das súas edicións, cunha foto na que estamos o meu pai e máis eu en plena transición, reivindicando, por así decirlo, a xustiza e a liberdade tanto tempo desexada. Despois o poema tivo moito éxito, moita fortuna, foi incluído en varios libros, tamén foi traducido primeiramente a 8 idiomas, o francés, o inglés, o italiano, o alemán, o ruso e o grego, e publicado nunha edición políglota. Agora mesmo xa hai tamén outras edicións que mostran, digamos, estas traducións. Por iso, claro, estou moi contento de que o vello cárcere de Lugo, onde el padeceu tanto e onde tantos outros padeceron moitísimo máis dende moito antes, moitos deles, ademais, mortos na propia prisión por falta de atención, como é o caso, por exemplo, do alcalde Muruais de Vilameá, ou outros que saíron deste presidio para ser fusilados, como é o caso do propio gobernador civil de Lugo, Ramón García Núñez, que foi fusilado con 29 anos, non? Ou tantos outros compañeiros del, como o doutor Rafael de Vega Barrera, fusilado tamén o mesmo día, aquel aciago 21 de outubro de 1936, onde tamén foron pasados polas armas concelleiros, como, por exemplo, Pérez López, ou como, por exemplo, Abelairas, e tamén o xove mestre José Ramos, non? De maneira que toda esa memoria non se perda, que toda esa memoria estea agora en honra dos que defenderon a liberdade, como o alcalde da Pobra de Brollón, Reboiro, ou como o alcalde de Vilaudriz, Gallo, pois é verdadeiramente unha satisfacción para todos aqueles amantes da xustiza, da memoria e da liberdade que, ademais, padeceron en carne propia, en carne directa, a falla de liberdade para os seus seres queridos. Eu padecina retroactivamente, porque, claro, o meu pai estivo preso en 1945, moito antes de que eu nacera, pero hai aínda moitos outros compañeiros que lembran como, sendo nenos, se lles arrebatou aos pais, se lles arrebatou a liberdade e moitas veces a vida dos seus proxenitores. Honralos é un deber ético por encima de calquera circunstancia política e, por suposto, sen ningún rancor e sen ningún espírito de venganza, pero sí, dende logo, cun espírito de xustiza e de lealdade a quen realmente fixo un futuro ou quixo facer un futuro mellor para todos.